En Codosedo, no concello de Sarreaos, os veciños viven nunha situación de inquedanza constante. Alguén prende lume en palleiras pegadas a casas habitadas. Os veciños máis veteranos aseguran que o problema vén de atrás e que chegan á dúcia nos últimos anos. O máis recente foi este mesmo mércores. Era unha do mediodía cando os veciños se deron conta. Unha palleira ardía e a vivenda do lado estaba en perigo. Avisaron a un familiar dos propietarios que conseguiu acceder á vivenda cando as lapas xa chegaran a comprometer unha das habitacións que quedou considerablemente danada. O modus operandi é digno de análise e segue sempre a mesma dinámica. Palleiras pechadas que aparecen coas portas reventadas e arden rapidamente pola presenza do cereal e leña no interior. Cando os veciños intentan reaccionar, atopan outro obstáculo: billas exteriores rotas ou roubadas, o que os deixa sen auga para facer fronte ás chamas nos primeiros e claves minutos. O temor na parroquia é generalizado. Os veciños teñen medo de non decatarse do lume e quedar atrapados nas súas casas, cercados polas lapas. Quen está detrás disto? Cal é o motivo de querer atentar contra a vida da xente de Codosedo? Bueno, pois, Belén, atopaste precisamente nun deses lugares arrasados por o lume. Antes escoitábamos a un afectado que, bueno, teñen tanto medo, Belén, que nos dis que prefiren non dar a cara, non? Sí, Rocío, efectivamente, teñen moito medo, entón prefiren non dar a cara. Estou aquí con 3 veciños, de feito estou coa propietaria da casa que lle queimaron a palleira este mércores. Como está vostede? Como recorda os feitos? Pois estou moi nerviosa e a verdad que calquera día ardemos o mesmo, pero cualquier veciño. Isto tería que parar a ver se a policía ou alguén fai algo. Tendes moito medo, estás moi asustados. Moi asustados. Estamos por aquí con outra veciña que tamén lle queimaron a súa palleira. Vostede estaba dormindo na casa, vostede vive soa. Que foi o que pasou? Pois tamén plantaronlle unha palleira, saltou, cruzou a carretera e se non son os veciños, ardo queimo o meu tamén dentro. E xa está descansos desto? Xa estamos moi cansados. Necesitamos axuda. Necesitamos estar tranquilos e estar seguros. E aquí non estamos seguros. Non, estades seguros. Xa está. Ademais son moitas as palleiras, non é unha nin dúas. Son 11 palleiras. E ao acabar as palleiras empezarán cas casas. E se o medo que tedes a que acaben cas palleiras? Non estamos seguros. Os que podemos vivir noutro sitio, bien, pero hai xente que non ten a donde ir. Entón ten medo. Ademais, contábasme antes que a palleira que están pechadas, non é unha palleira que este aberta. Están perfectamente cerradas, e xa está. Moitas gracias. Outro veciño que tamén, eso mesmo, están moi cansos xa de todo isto. Sospeitades de alguén? Sabedes de alguén que pode ser? Non temos pruebas, ni nós, ni nadie, para poder decir é este ou non é este, non. E cantos anos levades así? Porque isto xa son anos, unha palleira, outra palleira, outra palleira. Pois non sei, anos, xa hai anos, pero xa van cara 9 ou 10 ardidas, sí. E estamos nunha situación de intranquilidade, o que fai estas cousas, pois unha sensación de impunidade, de impotencia. Estamos deixados por as autoridades que non llevemos solución a isto. Moitas gracias, xovedes, compañeiros. Moito medo entre os veciños aquí de Codosedo.